Hoxe vamos a preparar unha bertorella marinada, un plato con moitas propiedades e moi fresquiño de cara á tempada de varao, non? Que collemos a bertorella, limpámola, quitamos a tripa e neste caso pois collemos a zona da cola. E o que facemos é nun fil ou nunha bolsa de plástico de uso alimentaria, untamos en aceite, tapamos con plástico e damos uns golpes pois, co fondo dun cazo, unha sartén, e deixamos nunha lámina delgadiña. Vale? E o que facemos é metelo no congelador, pois eso, unhas 48 horas. Para a salsa o que facemos é un aceite de oliva virgen extra e doramos un poquinho de allo. Añadimos un pouco de ajetes. Empezan a coller un poquinho de color, añadimos unhos cherries. Unha vez que temos ese jugo preparado, añadimos un poquinho de cilantro, templamos ese aceite e añadímolo por riba da carne de bertorella, vale? A carne de bertorella previamente vamos a cociñar con zume de limón, neste caso, ou poderíamos adaptalo con lima tamén, non? Vale? E o que facemos despois é deixalo, pois eso, que se cociñe co ácido, pois unha media hora, 25 minutos, media hora, en función un poquinho do gusto de cada un. Botamos un poquinho de sal, un poquinho de pimenta e unhos brotes tenros, pois eu que sei, de que vos guste, de cebola, de allo, de lenteja, que lle pode ir ben, simplemente nada máis.